Como estamos? Muy bien. Muy bien. Ah, ves, aquí xa. Nada, vamos allá. Vamos a sentarnos. Venga, día importante. Sí, muy importante. Ahora, lo que hicieron los técnicos, vale, dirijo ese como posibles propuestas. Que luego, opción 3 Si, alcalde, consellero, e opción 4. Sí. ¿Qué opinan? Eu creo que sí, que no, eso non. ¿A qué problema principal hacer este? Esta no la entiendo muy bien. Desde aquí, Sí. lo que te digo, para que se acercaran un pouco, pero non é que lo diga. A mí Se esta, taparon. ese arriba, vale, Este sí. ese. Sí. Entonces, lo que digo yo, no, porque estamos, a ver, a lo que Sí. estoy poniendo, no, No, vamos a ver, esas opciones son simplemente para analizar un pouco, como habíamos hablado en el concurso, un concurso con un comité de expertos. Entonces, y lo que esto lo que si veis, lo que va toda la edificabilidad está, esto se va muy yo Este le gustaba, alcalde. No, pero me gusta porque si son, hai que bajar. Boas noticias, de novo. Quero agradecer, por suposto, en primeiro lugar ao alcalde que acompáñame xunto co secretario xeral de Vivenda e Urbanismo, o alcalde de Sanxenxo, porque sabedes que temos unha forte aposta por incrementar o número de vivendas públicas. Temos un reto, acadar as 4.000 vivendas públicas no ano 28. Estamos a construir vivenda pública no Concello de Sanxenxo xa gracias á colaboración deste Concello e agora acabamos de acordar un novo solo que será cedido polo Concello. Teño que dicir que é gracias á modificación normativa que fixemos, se trata dun solo dotacional, actualmente de titularidade do Concello, ubicado nunha zona espectacular, a Rúa das Cunchas, moi pretiño da praia da Silgar, que todo o mundo coñecedes. Un solo dotacional que, con canto de querer axilizar, facilitar a construción de vivenda protexida, na modificación normativa que fixemos e que entrou en vigor xa este 1 de xaneiro, poderase construir vivenda protexida con calificación permanente en solos dotacionais. Pois ben, o Concello de Sanxenxo e máis a Xunta de Galicia acabamos de acordar a cesión desa parcela para a construción de vivenda pública, cunhos condicionantes é que esa vivenda de promoción pública, por suposto con calificación permanente, será destinada ao alugueiro para menores de 36 anos. Polo tanto, para veciños do Concello de Sanxenxo que sexan menores de 36 anos ou tamén aqueles traballadores que traballan en Sanxenxo e que queran quedarse a vivir no Concello de Sanxenxo. Unha parcela que estimativamente dá para 40 vivendas de promoción pública que gracias, repito, á xenerosidade do Concello de Sanxenxo e esa colaboración que sempre temos dende o Executivo Galego poderá ser unha realidade moi pronto. O presidente da Xunta e a conselleira estuveron en Sanxenxo, concretamente en Noalla, donde firmamos un convenio para a cesión de un solar en Noalla, Concello de Sanxenxo, para facer 25 vivendas. Me acaba de comentar a conselleira no despacho que xa están en marcha, xa están coa licitación e, por lo tanto, vai ser pois, próximamente unha realidade. Pois, como dicía a conselleira, é un día histórico. Eu quero agradecer á Xunta de Galicia e á conselleira de Vivenda o que acabamos de acordar hoxe, é que é a cesión de un solar na vila de Sanxenxo, no centro, a 40 metros da praia, unha praia emblemática, unha das praias emblemáticas urbanas máis importantes de España, máis reconocida polo menos. Polo tanto, conselleiro, quero che dar as grazas porque 30, 40 xóvenes, 40 non, porque como son aluguer serán máis en algún momento, pero vanse facer 40 vivendas de aluguer para xóvenes de Sanxenxo menores de 36 anos. Por lo tanto, con isto que estamos a facer é corrixir un erro que ven do pasado nunha zona tan bonita e que nos anos 70, pois, é un erro que lle saleu moi caro aos veciños de Sanxenxo e con isto aminoramos o que é, pois, ese gasto todo que fixemos e polo menos temos a satisfacción de que os veciños de Sanxenxo van a poder disfrutar dese erro que se cometeu no ano 70. Pois estamos moi felices, moi contentos, e próximamente, pois, faremos os trámites para que sea canto antes xa unha realidade tamén isto que acabamos de falar e eu creo que as cousas non terminan aquí polo que me comentou a conselleira no seu despacho. Moitísimas gracias.